As actividades organizadas polo Concello para conmemorar o Día Internacional da Muller, o vindeiro 8M, non se cinguirán únicamente a esa data, senón que se desenvolverán ao longo de todo o mes. Xirarán en tres eixes fundamentais, un educativo formativo, outro ligado coa relación da muller e o mar, e por último o aspecto reivindicativo. A primeira das actividades será xa este sábado, cunha charla coloquio no Cuartel Vello a partir das 11:30 da mañá, da man da Asociación Mulleres Salgadas. Son mulleres xa xubiladas, pero que co seu traballo contribuíron enormemente á economía local, son mariscadoras, bateeiras e traballadoras de fábrica, que foron verdadeiramente o soporte de moitas familias. O propio 8M, en colaboración co alumnado do Instituto Félix Muriel e coa participación tamén do resto de centros educativos do municipio, desenvolverase unha movilización dos mandís ás 12 na Praza Castelao. En vez de o mandil usalo da maneira cotiá, pois usalo como unha capa de superheroínas. Outra das cousas que estamos levando a cabo no proxecto é realizar charlas nas aulas acerca do 8M, de como se iniciou, relacionado con iso. Nos segundos recreos, de 12:10 a 12:30, estáse poñendo música relacionada con as mulleres no patio. Realizamos un proxecto entre todos os do grupo que era para darlle visibilidade a heroínas anónimas, no que realizamos vídeos no que nos explican cales son as súas tarefas ou labores que fan no seu día a día e que moitos destes traballos están invisibilizados. Ese mesmo día, ás 8, no campo de Arriba, desenvolverase o acto institucional. Pola tarde, o día 8, sobre as 8 da tarde, algo máis institucional, leremos un manifesto e contaremos co concerto de Tetas Van. Pero as actividades terán continuidade tamén ao longo de todo o mes, con charlas do ciclo Mulleres Saúde, nas que se abordarán temáticas relacionadas ca saúde femenina, como é o caso do chan pélvico, a menopausia ou a menarquía. Tamén se programarán varias proxeccións de cine, con O Corno e Matria.